Gústame Harry Potter porque de pequena empecé a ler como un hobby e empecé a enganchar. Era unha historia de nenos, máis ben. A min gustame Harry Potter porque parece unha historia moi entretenida e que pasan moitas cousas moi interesantes. O das Reliquias de Amor. Todos. E o prisioneiro de Azkaban, o terceiro. A miña personaxe favorita é Hermione, porque, bueno, gústame o aplicada que é o papel que mostra na serie. É Ron Weasley, digo de Harry Potter, porque parece moi simpático, moi gracioso. Sí, todos. Eu lin dúas veces o prisioneiro de Azkaban, unha en castelán e outra en inglés, e a Orden do Fénix tamén, unha en castelán e outra en inglés.